quería en primeiro lugar agradecer o convite de Esquerda Unida a nosa organización, que se descendeu a outras máis, pero parece que son os únicos que respondemos positivamente, encantados. O que lamento é ter que reducir un pouco a extensión que tiña prevista, entón posiblemente saltarei bastantes cuestións xa, pero bueno, vou procurar abreviar, e se quedan temas así un pouco no aire, espero que os poidamos despois no debate poder sacarlo, non? En primeiro lugar, presentarei a cuestión que traio aquí nesta charla, que titulei Implicacións do teito do petróleo para a sociedade e para a esquerda política e social. Comezarei presentando un poquinho o tema do teito do petróleo, que o compañeiro José Luis tamén introduceu, e bueno, que tamén ides a topar ecos do que comentaba agora Mirado, pero vou explicar un poquinho máis en detalle porque é o xeito do noso activismo. O teito do petróleo, ou cenit, ou picoe, que lle chaman en inglés, é un momento a partir do cal cada ano se vai extraer menos petróleo a nivel mundial. É un fenómeno xeolóxico inevitable para o que non estamos preparados e vai constituir o primeiro choque do imposible crecemento económico perpetuo contra os límites naturais do planeta. Desta situación caben dúas saídas finais, ou ben o colapso da civilización actual, a civilización industrial, ou ben unha gran transformación socioeconómica e cultural de volta a un consumo enerxético sustentable, o que poderíamos denominar a terceira gran revolución na historia da humanidade despois da revolución do neolítico, coa invención da agricultura, e a segunda sería a revolución industrial. Ben, neste entorno desta problemática nace a nosa asociación, Véspera de Nada por unha Galiza sen Petróleo, que está constituída por un pequeno grupo de activistas e investigadores que os nosos obxectivos son, en primeiro lugar, espallar o coñecemento sobre este problema do teito do petróleo e as súas consecuencias, e, en segundo lugar, poñer en valor todo tipo de iniciativas, proxectos, saberes, etc., que sexan de utilidade para a Galiza posterior ao teito. E, na medida do posible, demostrar na práctica modos de vivir sen petróleo. Ben, a continuación intentarei explicar brevemente por que é tan grave o teito do petróleo. De feito, o teito do petróleo é, digamos, o factor que nos fai ver que, máis alá de falar dunha crise de sistema, estamos a falar dunha crise de civilización. Nos últimos 150 anos aproximadamente, levamos construindo unha civilización que está absolutamente baseada na enerxía fósil. Viramos, como di o sociólogo William Catton, unha especie detritívora. Estamos comendo literalmente petróleo, é dicir, un detritus que non é renovable. Pero como que comemos petróleo? Si, de feito, para obtermos unha caloría de alimento coa agricultura industrializada actual precisamos de media 10 calorías fósiles. Isto é algo bastante descoñecido porque cando falamos de petróleo ou de combustibles normalmente centramos todo o debate no tema do transporte, en el que afecta a algo tan básico como é a alimentación. Entón, este tipo de produción de alimentos é insostible. A cuestión básica que ninguén debería perder de vista, na miña opinión, é que a enerxía fósil ten os días contados. En primeiro lugar, imos sufrir ou estamos sufrindo o teito do petróleo e case simultaneamente en termos históricos o do gas natural e o do carbón. Existen diverxencias en canto a data concreta, pero cada vez máis informes, tanto de expertos e organizacións independentes como a propia Axencia Internacional de Enerxía, apuntan que para dentro de entre 2 e 5 anos comezarán os problemas de desabastecemento da economía mundial. De feito, levamos desde 2005 unha produción estancada. Por se isto fora pouco, que extraemos pouca cantidade de petróleo, que imos extraer cada vez menos, ademais, o rendemento enerxético deste petróleo, o que se denomina a tasa de rendemento enerxético ou de retorno enerxético, está a caer. É dicir, a enerxía que obtemos por cada enerxía investida, porque non podemos esquecer que extraer petróleo ou calquer outro recurso enerxético demanda tamén enerxía. Entón, a tasa de rendemento enerxético é unha medida que nos di canto petróleo obtemos por cada barril de petróleo que investimos neste extracto. Ben, pois existen estudos que confirman que por debaixo dunha determinada tasa de rendemento, que está situado aproximadamente en torno ao 5, non é viable unha civilización como a actual, unha civilización de tipo industrial. Se cadra, podría ser viable algún tipo de civilización agraria. Charles Hall é un dos científicos que leva estudado esta cuestión máis en detalle.
E o alarmante que podemos chegar a ese valor en moi pouco.